Xa ben claro que a xente, Héctor, que tal, como estás? Moi ben. Nos no termómetro hai que avisar que estaremos xoves e venres santo aquí con todos vostedes, pero que a xente ten ganas de irse de vacacións, Héctor. A xente marcha, de feito prevense ata 2 millóns de desplazamentos polas estradas en Galicia e ata 9 millóns polo resto de España. Así que ti e eu non, pero a xente vai marchar de viaxe. Ves que a xente ten en mente isto do botiquín e de que meter dentro, que agora lo contarás, pero para empezar, un dos temores cando nos montamos no coche, no bus, onde sexa, e nos imos de vacaciones, ese nos mareamos. Por que nos mareamos, Héctor? Ese mareo que ao final os nenos acaban poñendo todo perdido e xa empeza o viaxe con mal pé. Pois mira, o mareo prodúcese xeralmente o que é o mareo por movimento, que é o que se pasa cando viaxamos, prodúcese por unha confusión de sinais no noso cerebro. É dicir, é máis habitual en nenos, e é certo, entre os 2 e os 11, 12 anos, logo a partir de aí, polo xeral, xa desaparece, porque digamos que o neno xa se acostumbra un pouco a viaxar, pero aínda hai adultos que todavía seguen mantendo esa confusión de sinais. É dicir, ti vas no coche, ti estás quieto, ti non te estás movendo, pero o cerebro ten receptores por todo o corpo, e o oído interno incluído, que sí que perciben ese movimento. É dicir, o cerebro chega unha sinal do noso oído interno que di estoume movendo. Estamos vendo como xiramos, nos movemos, o coche acelera, frena, curva para un lado, curva para outro, entón envíalle esa sinal de estoume movendo. Pero o resto dos músculos, os pés, os brazos, dinlle, non, eu non me estou movendo, eu estou quieto, non me estou movendo. Entón, claro, o cerebro non sabe que pensar, non sabe se nos estamos movendo ou non nos estamos movendo, porque cada órgano lle di unha cousa distinta. Entón, prodúcese o mareo. Que vai axudar a reducir ese mareo? Mirar para diante. Por eso o conductor nunca se marea. O conductor nunca se marea porque vai mirando cara diante. Entón, aínda que o seu corpo non se move e o seu cerebro ten esa confusión, os ollos que lle din ao cerebro, sí, nos estamos movendo, porque ve a carretera e ve como se está movendo o coche. Por eso o conductor nunca se marea, pero especialmente os que van detrás, ou se vas mirando o móvil, lendo un libro ou facendo calquera outra cousa, acabas mareado por esa confusión. Que interesante, Héctor, porque eu nunca pensara porque efectivamente o conductor nunca se marea e seguro que na casa tampouco. Vale, entón, pero o resto dos que van no coche, que non son o conductor, que consellos lles podemos dar, Héctor, para minimizar estes mareos? Un xa acabas de dicir que é o de non estar mirando o móvil, tablet, libro, etc., non? Claro, temos o que o de sempre, non? Os consellos farmacolóxicos, todos sabemos que podemos ir a por esa pastilla para o mareo, esas marcas que todos coñecemos, pero máis aló deses medicamentos, non sempre tratamos de dar ese consello natural, non? Claro. Por así decirlo, evitando os medicamentos. E que podemos facer? O primeiro, evitar viaxar despois de comer. É dicir, por qué? Porque estamos facendo a digestión, temos o estómago cheo, e se chega algo de mareo, vai vir o vómito. Se non queda outra que viaxar despois de comer, imos primeiro que os nenos ou a persoa que se maree coma pouca cantidade e preferiblemente alimentos sólidos. É dicir, non vamos meter unha sopa porque, claro, metemos o mareo coa sopa e o coche pode acabar... Maridan mal. E logo a ventilación tamén. É moi importante, por qué? Porque se o interior do vehículo está ben ventilado, vai tamén reducir as posibilidades de mareo. É dicir, deixamos un pouquiño baixadas as ventanillas ou as baixamos cada pouco tempo para que se renove ben o aire, estea ventilado, eso vai reducir as posibilidades de mareo. Tamén evitar as temperaturas altas dentro do coche. Por qué? Porque o calor fomenta ese mareo. Entón, vamos a ter o coche ou ben poñemos aire acondicionado ou como fai fresquiño, baixar un pouco as ventanillas, xa se vai refrescar, entón se está ben ventilado e fresco o ambiente, é máis difícil que acabe mareado. Logo, conducción suave, non? Importante o tema das marchas, non? Xusto, se estamos con esa conducción brusca, aceleracións, desaceleracións, curva para un lado, pechada, curva pechada, imos conducir con tranquilidade, non temos prisa por chegar ao destino, así que para que as vacacións empecen ben, conducimos despacio, que así tampouco se marean ainda. Durmindo, sobre todo os nenos, o mellor remedio, non? Eso sería ideal, se conseguimos que os nenos durman... Son, como dis, os máis sensibles, os mareos. Sí, son os máis sensibles, entre os 2 ata os 9, 10 anos, ás veces hai idades nas que son máis sensibles ese mareo. Se conseguimos que durman, perfecto, por eso algunha xente di, eu prefiro viaxar pola noite, porque o neno vai durmindo e xa non se marea. Son recomendables as paradas frecuentes? Moi recomendables, pero tamén para o conductor. Non temos que moitas veces
veces pola prisa de chegar non facemos as paradas, os condutores tamén teñen que parar frecuentemente porque teñen que airearse, hai que descansar un pouco, airearse, baixar, camiñar un pouco. Primeiro, evitamos posibles tromboses e aparte deso tamén estamos dándolle un descanso ao conductor. Logo temos sempre na farmacia distintos fármacos, non? Que podemos levar pro mareo, por exemplo, a mítica biodramina, non? Que consellos darías a quen quixera tomala? Pois se estes consellos non funcionan, eu sempre trato de empezar sempre por este tipo de consellos, se xa o probaron e sigue sin funcionar, temos esa solución na farmacia que é a clásica biodramina. Si é certo que funciona, vai funcionar, hai que tomala un pouco antes da viaxe, é dicir, unha media hora máis ou menos. Media hora antes de montarnos un vehículo. Media hora antes de montar no coche hai que tomar a pastilla e si é certo que vai axudar a evitar este mareo. O que sí que non acaba de funcionar moi ben é algo que tamén poden atopar ás veces en internet, ás veces nas farmacias, que son unhas pulseiras contra o mareo que, bueno, hai moita dúbida con iso. Bueno, non mercamos pulseiras, botiquín de viaxe, que antes víamos na rúa que hai bastantes dúbidas, que metemos no botiquín e onde o guardamos? Imprescindible levalo sempre porque, claro, non queremos que pase nada, pero ás veces pasa. Entón, que imos levar? Pois temos por aquí todo un surtido de cousas, xa o deixamos por aquí baleiro para que vexamos todo o que hai que levar. Primeiro, temos que levar algo para pequenas feridiñas que nos podemos facer, ese zapato que estrenamos e que nos pode facer unha bocha no pé ou calqueira outra ferida, así que material de curas imprescindible para limpar ben as feridas, unhas luvas, unhas gasas, unhas tiritas, un pouco de antiséptico para esas curas. Logo, se somos asmáticos, entendo que é importante, é dicir, levar a medicación, supoño, que tomamos habitualmente. Claro, temos que levar a medicación que tomamos sempre na casa, pero máis dos días que imos. Por exemplo, porque hai xente que di, bueno, vou 4 días, levo 4 pastillas que xa me chegan. Non leves 4, leva 6 ou 7. Por se acaso, pois porque unha podes perdela, porque ao final ese viaxe prolongas un pouco máis porque hai overbooking, retrasa o vuelo, ou que sexa. Ti leva sempre un pouco de máis. Logo tamén algo extra, pois por exemplo, un paracetamol e un ibuprofeno, por se temos algo de fiebre ou nos doe algo de tanto camiñar visitando esa cidade nova, acabamos con dor nos xeonllos, así que un antiinflamatorio. Falabas do inhalador, pero tamén o inhalador é adrenalina. Hai persoas alérxicas que necesitan sempre esa adrenalina ou ese inhalador que non empregan habitualmente, pero teñen de emerxencia por se algún día ocorre algo. Como non é algo que utilicemos todos os días, ás veces esquecémonos del e é moi importante levar esa medicación de urxencia tamén con nós. Bueno, pois xa sabemos o que temos que meter aí no botiquín de emerxencia cando nos imos de viaxe, entendo que non deixalo nun lugar onde dé moito sol, non? Moito calor. Héctor, outra dúbida fundamental que creo que nos vas a resolver. Hai asientos clave onde nos poidamos sentar cando imos pois no avión, en bus, en tren, onde non nos maremos tanto? Claro, para evitar ese incómodo mareo, sí é certo que imos desvelar ese truco de cales son os mellores asentos. Pois imos saber o coche, por se temos que viaxar con máis xente para saber onde montarnos primeiro. A ver, así, no coche. Imos correndo. Cal é o truco? Claro, o ideal sería conducir, porque se conducimos xa falamos que non nos imos marear. Hai que pedirse conducir. Claro, e se non temos carné ou non podemos conducir ou non queremos conducir, o asiento do copiloto é o mellor para non marearse. Por qué? Polo que decíamos antes, porque imos ver a carretera, imos ver o movimento, entón estamos dicindo ao cerebro o que sí que está pasando, que sí nos estamos movendo e imos evitar todo ese mareo, toda esa confusión no cerebro de me movo ou non me movo. Se imos na parte de atrás é máis probable que nos mareemos porque non estamos vendo a estrada, entón ao final non estamos enviando ya sinal adecuado ao noso cerebro. Pois xa saben vostedes. Bueno, e se imos no bus, Héctor? Claro, pois tanto no autobús como no tren hai que evitar sempre eses asentos que van de espalda, eses asentos que vas de costas que vas a contramarcha. Polo mesmo, porque realmente estáste movendo, pero estáste movendo cara atrás, o noso cerebro líase un montón, entón mellor sempre os asientos que van cara adiante, e se podemos, por exemplo, no autobús, se podemos coller os primeiros, moito mellor. Os primeiros? Os primeiros, por que? Porque imos ver a estrada e tamén porque normalmente o aire viciase un pouco máis na parte de atrás. É dicir, a que me refiro? Sempre decíamos nas excursións do colexio... Que delicado, Héctor, de vicias un pouco máis. Vale, xa. Sempre decíamos no colexio que os folloneros montaban detrás.
Apunte. na excursión. Claro, neste caso é o asiento que che toque, pero si é certo que o aire vai un pouco máis cargado atrás. Claro. Vai facer máis calor, o aire vai máis concentrado, os olores, todo concéntrase máis na parte de atrás. Entón, na parte de diante, a temperatura vai ser máis baixa, vai ser máis fresco, encima ves a estrada. Así que ideal para as persoas que se marean. Ideal, xa saben vostedes, os primeiriños. Bueno, e no avión hai truco tamén. Tamén no avión. Por qué? Porque as partes que máis se van mover no avión no caso de pequenas turbulencias ou incluso no despegue, na aterraxe, son a parte de diante e a parte de atrás. Así que o ideal, coller os asientos que están á altura das alas. Non ten por que ser necesariamente os asientos da salida de emerxencia que están aí, pero sí, un pouco, se non queremos gastar tanto, un pouco para diante, un pouco para atrás, nesa zona, a altura das alas, son os asientos que menos se van mover do avión. Non quero decir que sexan os máis nin os menos seguros, porque todos os son, pero son os que menos se van mover, así que se nos mareamos, ideales. Ideal no medio. Bueno, e no barco temos tamén, hai que tamén Porque hai trucos aquí, no barco. claro, hai xente que vai en Bueno, coche, efectivamente, e se van a cruceiro, de Mallorca, hai que ir en barco, en avión, en autostop, no que sexa. Entón, en que imos a ir? O ideal, en cuberta. Sempre que poidamos, todo o tempo que poidamos ir en cuberta, moito mellor. Non tanto por ver a paisaxe, pero sí por ver ese movimento. E respirar tamén, non? O aire non se vicia tanto, vamos máis frescos e tamén estamos dicindo ao noso cerebro que sí, que nos estamos movendo, estamos vendo ese movimento que o que vai axudar a evitar esa confusión de sinais. Así que xa saben, vayan en avión, en tren, dimos solucións para todos os medios de Conselliños transporte. para todos os gustos. Héctor, que nos chegan WhatsApps para ti deste asunto das viaxes, imos co primeiro, a ver que dúbida lle entrou os nosos espectadores, espectadora. A ver, vou a Bilbao de viaxe, teño que levar a tarxeta sanitaria ou aténdeme co DNI? A ver, claro, típica dúbida. Vale, si é certo que se temos, por exemplo, unha urxencia, pero unha urxencia de ter que ir a urxencias, non? Urxencias do hospital ali en Basurto ou onde sexa, Hospital de Cruces, ali de Bilbao, se temos que ir ali a ver os meus compañeiros, vanche atender igual co DNI se é unha urxencia, se é unha emerxencia. Pero se, por exemplo, necesitamos algo que non sexa tan emerxencia ou ben, se queremos estar ben identificados, sempre a tarxeta sanitaria. Hai que levala sempre. Non custa nada levala, metémola na carteira, unha tarxeta máis, e vai nos identificar, porque ademais de moitos datos que veñen aquí, ven o noso número da Seguridade Social, que é un número que temos para toda España, para todo o resto do país. Entón, van nos identificar no momento. Si é certo que a historia sanitaria todavía non está moi ben compartida entre comunidades autónomas, eso é un problema que temos, que sai un de calqueira comunidade autónoma, e parece xa que se perde o teu historial, pero si é certo que algo podemos recuperar con ese número da Seguridade Social. Así que sempre levar a tarxeta sanitaria, pero en caso de emerxencia, vanche atender igual. Bueno, pois creo que nos chega outra dúbida, ademais de algo que xa apuntaches antes. Funcionan as pulseiras para previr os mareos? Aquí hai moito marketing, Hai moito marketing. Mira, que dúbida. Claro, realmente sí que véndense moito. É que véndense moito, efectivamente. Basicamente é unha pulseira que ten no medio como unha boliña que apreta na zona do pulso. Isto baséase na medicina tradicional china, na acupresión. Entón, claro, se ti crees na acupresión, pois pareceme igual funcionache, non o sei. Claro. Si é certo que hai moi pouca evidencia científica sobre a acupresión en xeral. Sobre este caso en particular de que por apretar aquí no pulso xa solucionar o mareo, bueno, pois tamén podes ir apretando ti e aforras os cartos da pulseira, que a verdade é que ten unha eficacia... Non recomendas. Non recomendas. Bueno, pois grazas, querido Héctor, non te vayas moi lonxe, que continuamos aquí no termómetro. Xa dicíamos que estamos ante unha primavera pois un pouco tola, no meteorológico.